Existir é resistir. Esta é a afirmación coa que a mostra de cine euroárabe Amal en Ruta se presentaba este martes no Pazo de San Marcos. A Deputación de Lugo acollerá do 20 de maio ao 17 de xuño a proxección de 5 filmes xunto á mostra fotográfica Gaza, o eco dos esquecidos. Hoxe presentamos aquí non só unha exposición, nin só un ciclo de cine, sino que é toda unha chamada á empatía, á reflexión e tamén o compromiso. É unha invitación a mirar de fronte a unha realidade que non podemos nin debemos ignorar. O apoio tanto ao ciclo de cine como á exposición é valorado pola organización como un xesto de valentía por parte da institución provincial. Eu creo que é unha aposta moi bonita de filmes e, sobre todo, moi valiente, porque nos tempos que corren poder programar un cine diferente, que vaya en contracorrente dos blockbusters norteamericanos, que nunhas salas de cine, é importante para os cidadáns que teñan unha visión máis amplia da cultura. Gaza, o eco dos esquecidos, lembra a situación na franxa enfocada por 3 fotoxornalistas gazatís. Son 26 fotografías e vídeos. Intentar explicar o orixen do conflicto, facendo especial énfase no que ocorreu en Gaza nos últimos anos, esa gran prisión a ceo aberto en que se convertiu este enclave, que, para que nos fagamos unha idea, ten o tamaño de Vilalba, do Concello de Vilalba. Ora, imaginade 2,5 millóns de persoas metidas no Concello de Vilalba, cercados por todos lados e sendo bombardeados. Esta realidade, canda aos dereitos da muller en Xordania ou a chegada de refuxiados a Europa, son argumentos dos 4 longametraxes e o documental seleccionados da última edición da Semana de Cine Euroárabe Amal. Convido os veciños e veciñas dos 67 concellos desta provincia, como non, por suposto, os veciños e veciñas da cidade de Lugo, a que se acheguen ata aquí a visitar esa exposición e asistir tamén ás proxeccións, porque participar tamén é un acto de valentía e de xustiza, e porque mirar, escoitar e entender son formas de acción social. As entradas para as proxeccións son de balde.